chega o momento de decidir o futuro para moita xuventude. Non todos se decantan por estudos universitarios. A formación profesional ten cada vez máis adeptos e, de feito, na última década aumentou nun 50% as súas matriculacións. A Consellería de Educación ven de presentar os ciclos para o novo curso, no que se ofertan 29.165 prazas en total. A xunta aposta unha vez máis pola formación profesional, e por unha formación profesional moderna, unha formación profesional dinámica, eh, innovadora, eh, aberta e adaptada á realidade socioeconómica e tamén aos retos desta xa cuarta revolución industrial no? A xunta centra os seus esforzos na FP Dual, unha modalidade que ofrece prácticas profesionais en empresas e pro que inclué 73 novos proxectos no vindeiro curso con 1.155 prazas. Por que apostamos pola formación profesional dual? Pois en primeiro lugar porque é unha modalidade que está en auxe en toda a Europa e que está a dar eh, moi bons resultados. Temos eh, países de referencia como Alemania, Suiza... Eh, Austria. Eh, en segundo lugar polo alto, eh, creo que o máis importante, polo alto nivel de empregabilidade, estamos a falar dun 90,7% dos eh, titulados en formación profesional dual no curso 16/17 que se empregaron. <music>